é un proxecto que axuda moito a xuventude a coidar os ríos e a aprecialos. Para min, ao principio, só era un proxecto de clase, pero foise volvendo como unha forma de ver os ríos e de aprender a coidalos. Para min, o proxecto de ríos é unha oportunidade que nos deron aos alumnos de terceiro e de segundo para aprender e coñecer como funciona un río, en este caso o río Baíña. Pois é unha actividade que axuda a coller información sobre o noso río e a ter conta de como está e se hai que cuidalo, se non. Con este proxecto coidamos os ríos do noso entorno e así podemos saber a biodiversidade que contemos nel e saber máis sobre o noso entorno. Unha forma de ver o estado do río, tamén darse conta da contaminación que ten ou do ben que está e tamén divertirse traballando. Saber o río, coñecer máis sobre a xeografía da nosa zona, un pouco máis. Para min o proxecto Ríos é un método para saber cousas sobre o río que fomos visitar e tamén o medio ambiente que temos no noso ecosistema. Para min o proxecto Ríos é un proxecto moi bo porque podes aprender cousas que non sabías sobre os ríos máis cercanos que tes no teu entorno. O proxecto Ríos foi unha experiencia nova e tamén é para saber como é os nosos ríos da comarca e ya está. Pois para mí o proxecto Ríos é como unha forma de acercamento á natureza e pois para coñecer máis en detalle o medio. Trae unha oportunidade de coordinarnos, de facer un pouco experiencias un pouco distintas e de aprender moito. Non só no alumnado, nós tamén. Eu son o primeiro que aprendí moito estes anos. A verdade é que cada ano non deixa de sorprender. Sí, ha ido mellorando moito co tempo, mellorou moito cada ano e mellor, en todos os sentidos. Para mí ha sido todo un descubrimiento. Pois aprendín falar do proxecto Ríos o ano pasado, cando o dixeron no colexio. Eu oín a miña irmá, que tamén só dixo o seu profesor de bioloxía. Eu a primeira vez que oín falar do proxecto Ríos foi en segundo da ESO, cando o noso profesor Marcos nos propuxo a actividade de proxecto Ríos. Eu tamén oín falar nese momento en segundo da ESO e pareceume unha actividade moi interesante. Entramos a bilingüe, non me acordo, a bilingüe, Sí, en segundo da ESO. Cando Marcos propúxonos esta actividade e os nosos compañeiros realizaronas. Pois cando nos lo comentaron, pois eu non estaba en bilingüe daquela, pero os do ano pasado comentaron algo de Proxecto Ríos, que habían feito o Proxecto Ríos, eles eran os alumnos. Bueno, pois este ano tocoume facerme monitor e a verdade é que estivo bastante guai. Si, eu oín falar do Proxecto Ríos o ano pasado, cando nos dixeron que íbamos a ser os alumnos desa experiencia, e estábamos moi entusiasmados, emocionados para cando chegase ese momento. Pois cando nos ensinaron no colexio, porque ata agora non o sabía. Eu nunca oín falar do proxecto Ríos, só ata agora. Eu oín falar por a miña irmá, que xa ten 18 anos, foi a bilingüe e fixo o proxecto Ríos. No había oído hablar del proyecto Ríos para nada hasta que llegué a este centro en Bayona y me reclutó, por decirlo de alguna manera, aquí el profe de biología por ser docente de sección bilingüe, y cada año he aprendido más, me he implicado, cosa con la que no contaba, y ha sido una experiencia muy satisfactoria, sobre todo viendo también cómo han evolucionado los alumnos, ¿no? Y el propio proyecto que ha ido creciendo y mejorando.
a primeira noticia que tive do Proxecto Ríos foi hai 10 anos, pero bueno, empezamos a instaurarlo no centro hai 8 e con Plan Proxecta levamos 7 anos. A min gustoume moito ser monitor das actividades e axudar os de segundo, pois porque a min o de tratar con nenos máis pequenos e axudarlos, ensinarlles, gustame moito. A min prácticamente o mesmo, porque todo de relación con outras persoas, ademais, sobre todo se explicando eu, a que me fagan preguntas, todo eso encanta. Sí, en realidad era o que máis me apetecía a partir de segundo da ESO, porque nunca fui un monitor. Pareceu moi interesante poder explicarlles aos de segundo algo que aprendín eu o ano anterior. A min gustoume, aínda que gustoume máis ser como espectador, porque non sabía todo o traballo que ia detrás de ser monitor, hai que dedicarlle moitas horas, pero estivo ben porque nunca fixera nada parecido a iso. Sí, a verdade, a mí gustoume máis ensinala este ano que recibila, porque, non sei, aprendín bastante sobre o río, como era, como coller as cousas, como aprender sobre ele e analizar os datos. Pareceume moi divertido participar nesta actividade debido a que con ela pudemos axudar ao noso entorno e así explicar aos nosos compañeiros as actividades que podemos facer nestes ríos. Sí, estivo guai, porque a experiencia de sempre a xente, non da clase, pero a experiencia de dar clase, de aparte de saber que todo, tes que estar atento tamén do que digan os outros, non sempre tes que dicir o mismo, a veces enganchas, tes que solucionar con outras palabras, a verdade é un método para ter máis soltura. Sí, gustoume porque creo que é moi interesante poder ensinarlle a outros que non sabían o que era o Proxecto Ríos. A mí tamén me gustou, xa que puden explicarlle aos nosos compañeiros que non sabían moito sobre o río o que era o Proxecto Ríos. Pois sí, a mí me gustou ser monitora da actividade, xa que aprendín bastantes cousas do río, pois gustoume a experiencia de sentirme como unha profesora diante dos de segundo ESO. A min tamén gustoume porque hablei con moita fluidez en inglés, tamén por ser monitora aos de segundo. Pois eu creo que melloroume o falar en inglés, agora síntome máis seguro falando en inglés con outras persoas. Eu penso que tamén iso, pero sí, sobre todo de porme eu serio cando hai que estar serio, porque eu non sou ser moi serio, pero porme serio e por explicar a outras persoas, eso axudame. Eu penso que grazas a este proxecto coñecemos un montón de vocabulario relacionado co río, ademais tamén podemos tomar medidas para protexer o río, coidalo, que nos viñan dadas pois a través do Proxecto Ríos. Eu aprendín, moitas plantas típicas de Galicia, desta zona en xeral, que non sabía. E poder axudar ao noso entorno e saber como se realizan estas actividades para poder melloralos non só no ámbito escolar, senón por nos mesmos. Pois ter en conta e coñecer o río e como está. Mellorei respecto de cara ao público, agora teño máis soltura e demais, nada máis. Tamén, o que decía el, para falar en público e para non porse nervioso e saber explicar. Que cousas noto que mellorou o proxecto? Pois a coordinación. Sí. E poder traballar con departamentos que a priori dirías que non é posible. E sí que é posible, a verdad. Siempre no sé cómo, pero se encuentra un modo de que todos los departamentos puedan hacer algo que tenga que ver con el río, porque es que claro, es un tema tan
¿verdad? Interdepartamental puedes hacer lo que quieras casi, lo puedes ver desde muchos aspectos, el artístico, el científico, por supuesto. Es que ves que a creatividade está aí. Está aí, el río es un marco casi perfecto. Casi ha excusa, resultado nada ser, más. exacto, al final ha resultado ser, vamos, un hilo conductor maravilloso para integrar a varios profesores en todo esto, ¿no? O que máis me gustou foi estar cos de segundo medindo no río. A min non cos de segundo, senón a primeira vez que fomos nosos a medir, pero todo de río, desde os animais ata as cualidades que había. A mí o que máis me gustou foi sobre todo interactuar cos nosos compañeiros de segundo de ESO, porque en realidade eran moi amables eles, ademais de observar todos os macroinvertebrados que estaban no río. Para min, o que máis me gustou de todo, que estaba na parte da miña station, na miña estación, foi observar os microorganismos que habían dentro do río no laboratorio, porque nunca pensara que houvese tantos organismos. O que máis me gustou foi poder ensinarlle estas actividades aos nosos compañeiros e saber máis sobre os animais e as plantas e especies que habitan, que son totalmente galegas, que habitan nos nosos ríos. E aprender a facer as cousas e como medir a temperatura e cousas destas, as actividades, basicamente. Pois gustoume a miña facer a miña parte, considero que estivo divertida, entretida e tampouco foi moi difícil e os alumnos portáronse ben. Sí, a verdade é que estiveron moi atentos e para mí o que máis me gustou foi a experiencia de falar cos nenos e pois ensinarlles o que de verdade é o río que teñen cerca e que ao mellor non sabían tanto dele. A min gustoume tamén ensinar aos rapaces que non sabían o que significaba o proxecto Ríos ou a contaminación e todo iso, xa que a miña parte era explicarlle. A min gustoume máis pois falar inglés todo o rato e que me respondisen en inglés, e tamén na miña estación calculamos os nitratos e o oxígeno disolto. O que máis me gustou a mí de facer este proxecto pois foi observar as demais estacións, xa que a parte da miña pois podía aprender. Foi meterme no río porque a auga estaba congelada. A min gustoume bastante, pero o que menos foi aprender o que eu tiña que explicar e decir, porque a quen lle gusta estudiar. A min o que me gustou menos foi que o noso profesor Marcos se metera connosco enseñando os insectos ou os microinvertebrados, porque daba moito medo. A mí o que me gustou menos foi o non facer a nosa station onde debería haberse feito, debido á construcción da nova pasarela. Ademais de que a pasarela, ao ser de madera, acabas con as poucas astillas nos pés ao ir descalza. A verdade gustoume todo bastante. A min tamén. O que menos foi que a miña parte como monitor só fixen unha vez e salvoume pouco, eu quería facelo máis veces. Pois eu, a verdade, sí que gustoume tamén poder repetir a miña parte varias veces, porque cada vez soy mellor. Pero o que menos me gustou foi o calor, facía moito calor. O que me gustou menos foi que ao estar ao lado do río había moito ruído e non se escoitaba tan ben como quixera. A min non me gustou non poder repetir a miña sección, xa que só foi unha vez e gustaríame volver a repetir. O que menos me gustou foi que algúns estudantes estaban un pouco despistados, pero estábamos un pouco relaxados aí no río e tal.
Que me gustó menos? Para mí clarísimos apuros de tempo. Bueno, sí. Sí, el estrés un poco a veces, ¿no? Sí. Y sobre todo también a veces con las salidas, la mala suerte de llueve, lo tienes todo preparado, todo pensado, los alumnos han practicado sus intervenciones y llueve. Miras la previsión una semana antes, maravillosa, y el día llueve. Y esto nos ha pasado a veces semana tras semana y, bueno, complica un poco toda la coordinación de... Ou esta última saída, levantaron toda a pasarela, onde íamos a hacer Sí, que actividade llegamos e y todo tuvemos el que paseo de adaptarnos estaba ao en que había. obras. Sí. Bueno, pero nos adaptamos y además, pero eso me gustó mucho esta última vez que pasara en el fondo, porque los alumnos avisaron, pensaron alternativas, o sea, y eso también para mí es casi más que lo que aprenden del río en sí o de los macrovertebrados o de lo que sea. Aprenden a buscar soluciones y a pensar alternativas, ¿no? Ves cómo maduran gracias a este tipo de actividades y para mí esto ha sido lo más satisfactorio de todo, la verdad, el ver cómo ellos se han hecho un É poco máis de adultos. esperar, por exemplo, que un profesor de biología que esté implicado nesto, pero como profesora de inglés y de bilingüe... ¿no? Nunca lo hubiera pensado, la verdad, y me siento súper implicada y muy contenta de haber formado parte de todo este proyecto, mucho. Pois a min non cambiou moito a visión que tiña sobre os ríos, porque o río quédame ao lado da casa e xa o tiña moi ben cuidado e o protexía bastante. A min desde pequeno tamén me educan a cuidar o río, pero o que máis me sorprendeu foi a cantidade de animais que había nun tramo pequeno ao collelos. En min, ademais de que aprendi moito sobre o río, non sabía que houvese tantos datos para decir que envolver a tantos datos o cuidado do río, tamén aprendín que agora pois xa sei como protexelo. A ver, a verdade, eu vimo o río bastante limpo, entón a visión do río non me cambiou moito. Pois para min cambiou a opinión de saber que antes ti admirabas o río e non vías nada de biodiversidade ou de animais nel, pero facendo esta actividade coñecín todos os animais que pode haber neste río. Pois sí, a verdade é que agora vexo o río de outra maneira, xa non o vexo só como ir a un método de diversión, tamén como un ecosistema que é o que é. Bueno, pois oxalá todos o viran así. Sí, porque antes non lle daba importancia o que tiña ao lado da casa e agora sí. Tamén eu, porque non valoraba o río como agora o valoro. Pois a min cambioume a forma de pensar porque o río non só é un sitio de ocio, senón tamén é un sitio para coidar, pois que é moi importante non contaminar. Y tanto, yo reconozco mi ignorancia y que los ríos eran, pues como han dicho los alumnos, un sitio de recreo y como mucho un sitio, bueno, de creatividad artística, ¿no? Donde sacar fotos muy bonitas. Y ahora qué va, ahora es todo un mundo en grande, en pequeño y bueno, de hecho mi familia está hasta harta, mis hijos los llevo y digo, cuidado donde pisas, o mira, observa esto, mira, y bueno, por un lado están alucinados y quieren aprender más y siempre dicen, queremos ir con Marcos, para que nos enseñe más, porque yo no sé lo suficiente, ¿no? Por suposto que repetiría a experiencia e recomendo ya a todo o mundo. Tamén eu repetiría clarísimamente e recomendo non a todo o mundo, pero sobre todo a xente xoven que aunque non lle guste o río, para conciencialo, se lle gusta o río, pois xa pode explicar como fixemos nós, pero se non lle gusta todo o tema do medio ambiente, pois que veña unha explicación nos, que xa faremos que lle guste. Sí, eu repetiría esta experiencia porque como quedouseme curta, non me deu o tempo suficiente para aprender o que querría haber aprendido, o vocabulario pode haberseme olvidado xa, ademais de que a recomendaría a calquera porque me parece moi interesante. Sí, eu tamén a repetiría, pois claro que ya recomendaría
a alguén que estivese interesado na protección dos ríos e do medio ambiente. Sí, a recomendo e a repetiría. Eu tamén. Sí, claramente, a calquera persoa que queira, non? Estivo ben, divertido, nada máis, a todos os que queiran. E que este interesada polos ríos, un pouco polo medio ambiente, pois, bueno, que teñen a oportunidade de facelo. Sí, a repetiría porque foi moi divertida e moi interesante. Eu tamén me repetiría e recomendaría a todas as persoas que estean interesadas sobre saber máis sobre os ríos e que están interesadas sobre o medio ambiente. Eu repetiría esta experiencia porque pareceume unha experiencia moi boa, tal na lingua en que estábamos falando, porque nos respondían e nosotros tiñamos que falar todo en inglés. E tamén volvería ao río porque me pareceu unha clase moi divertida e calcular todo iso foi divertido. Que este va a ser mi último año en este proyecto, de lo cual me apena muchísimo. Tengo intención de seguir implicada de alguna manera, seguro, porque no se puede dejar escapar algo así tan satisfactorio. Nos está claro que xa instauramos a dinámica e intentaremos mantela no centro, porque a verdad é un valor e a min me produce moitísima satisfacción escoitar, por exemplo, que uns alumnos escoitaron falar do proxecto aos seus irmáns, que igual llevan 6 anos, sí. algo así. O que te pregunten a principio de curso, ¿cuándo empezamos con Proyecto Ríos? Cuando dices, pero si aún no se ha hablado ni siquiera de que vamos a formar parte de él, de que, porque lo oyen de otros alumnos de cursos superiores a ellos y lo hacen con ganas, ¿no? Se ha instaurado en el centro, forma parte de nosotros ahora ya.